creo que todos os esforzos merecen a pena. E estes 10 anos algún dixo, o mellor hospital público de España. Probablemente nestes momentos sexa así, en moitos aspectos. Referencia en moitas especialidades, referencia en como foi diseñado, referencia en como está funcionando e referencia, sobre todo, entre o que algúns decían e o que a inmensa maioría da xente percibe. Creo que iso é fundamental. Por lo tanto, gracias aos que fixeron esa aposta valente no seu momento, noraboa e gracias a todos os que traballades, gracias a todos os pacientes, miles e miles que pasaron por aquí estes 10 anos, que entenderon que todo é mellorable, pero que se sentiron orgullosos de algo que simplemente é froito do seu esforzo. Isto se paga con recursos públicos e, polo tanto, a nosa obriga é darlle o máximo nivel. Aquí hai moitísimas historias humanas, tantas como persoas que pasaron por aquí, tantas como persoas que traballan aquí e tantas como quedan por escribir. Sodes referencia en moitas especialidades médicas. Isto é se mo permitides, a parte do día a día que se presta aquí, que é o máis importante, isto é un escaparate de todo o que somos capaces de facer consuntamente, desa sanidade pública galega, da que nos temos que sentir orgullosos, da que temos que ser conscientes, os responsables políticos, os primeiros, de que hai moitas cousas por mellorar, o decía tamén Isabel, está ben que se nos faga aínda máis caso, estou totalmente de acordo, pero que teñades claro que para nós, para min, dende logo, isto é absolutamente fundamental. Estas son as infraestructuras, as apostas que merecen a pena. E 10 anos despois, sinceramente, creo que para estar bastante orgullosos, e teño claro que se o continente ten sentido e nos fai a todos presumir do que conseguimos, é polo contido, polo contenido, polo que estaba dentro, e iso sodes todos vos. Por lo tanto, moitísimas gracias, e dentro de 20 anos, o gallá que lle toque falar aquí, a quen lle toque falar en nome dos pacientes, que ao final son os testimonios que de verdad nos importan a todos, poidan decir que a cousa non só se mantivo, senón que mellorou. Para iso temos que traballar todos. Moitísimas gracias.